Benvidas, benvidos a este tutorial da CIGA Ensino sobre o novo concurso xeral de traslados. Nel, imos vos falar de todas as novidades e cambios con respecto a concursos anteriores, das datas a ter en conta, do baremo e tamén de varios datos que debedes ter en conta á hora de participar no concurso. Por suposto, tamén poderedes ver unha participación no concurso xeral de traslados na que vos explicaremos cada apartado da instancia e, ademais, todo o relacionado co novo sistema de alegación de méritos e de entrega da solicitude de participación. Se despois de ver este vídeo segues tendo dúbidas sobre o concurso xeral de traslados, podes porte en contacto con calquera dos nosos locais e tamén asistir ás asembleas que neles facemos sobre o concurso xeral de traslados. Tanto os contactos dos locais como as datas e horas das asembleas atoparédelos na nosa páxina web www.ci-ensino.gal. E sen máis, comezamos! Antes de poñernos mans á obra e ver como se participa no concurso xeral de traslados, imos falar un pouco das novidades do concurso deste ano, dos prazos, de varias cousas importantes que debedes ter en conta á hora de concursar e tamén imos darvos algunha noción sobre o baremo. Comezamos pois coas novidades. Unha das máis importantes é que este ano o concurso será única e exclusivamente de ámbito galego, é dicir, non poderá concursar persoal que teña o destino noutra comunidade autónoma, algo que si se produciu sistemáticamente nos últimos anos, independentemente de que o concurso fose nacional ou autonómico. Outra das novidades que debemos ter moi en conta é que este ano só se pode participar por medios electrónicos. Teredes que presentar a vosa instancia e, se fose o caso, os vosos méritos a través da sede electrónica da Xunta de Galicia. Para isto precisaredes ter certificado digital, DNI electrónico ou chave 365. Se non tedes nada disto, podedes solicitar a chave 365 nun rexistro da Xunta. E relacionado co anterior están os dous novos procedementos creados na sede electrónica, que son o ED 012A para participar e o ED 011A para actualizar ou modificar os méritos. E agora que falamos dos méritos, pode que esteades pensando como haberá que facer entón se quero alegar, por exemplo, un CD ou un DVD ou un documento que pese máis dos 50 megas que permita chegar á sede electrónica. Pois por isto mesmo, ao lado da palabra electrónica, como vedes, hai un asterisco, para que me lembre de dicirvos que nestes casos a presentación dos méritos si se podería facer presencialmente a través dun rexistro físico. Tamén é unha novidade importante, neste caso para o corpo de secundaria, que vai haber vacantes nos centros integrados de formación profesional para impartir módulos de FP básica. Tede en conta, ademais, que estas vacantes adxudicaránse de oficio e que se pedides o código dunha localidade na que haxa este tipo de centros, estaredes optando tamén a elas. E seguimos cunha novidade en canto á entrega de méritos. No que respecta ás publicacións, é dicir, libros ou revistas, só será necesario achegar a portada e a contraportada. E por último, para cerrar o apartado de novidades, este ano a Consellaría vai publicar no prazo de participación as vacantes provisionais. Con respecto aos prazos, o de participación, como ben sabedes, será do 9 ao 29 de novembro. A adxudicación provisional terá lugar a mediados de febreiro e definitiva a mediados de abril. Por último, para reclamar ou renunciar, no caso de que participedes voluntariamente, o prazo será de 10 días hábiles desde o seguinte ao que se publica a adxudicación definitiva. A modo de recordatorio, lembrade que o persoal funcionario en prácticas estades obrigados a participar e facédelo con 0 puntos, polo que vos ordearán en función da nota do concurso oposición. Tamén os que non teñades destino definitivo debedes participar obrigatoriamente e ningún destes dous colectivos podedes renunciar no caso de adxudicación provisional. Lembrade tamén que todas as que desexedes despois pedir unha comisión de saúde ou de conciliación debedes tamén participar obrigatoriamente no concurso xeral de traslados e isto implica que non poderedes tampouco renunciar á adxudicación provisional. E por último, informo-vos tamén de que este ano vai haber concurso de orientación nos CEIP e CPI, mais non haberá concurso de adultos. E agora, antes de pasarmos ao importante, que lóxicamente é que vexades como se participa no concurso xeral de traslados, vou pasar a darvos unhas sinxelas indicacións sobre o baremo. Que nos puntúa no baremo do CXT? Por suposto, a antigüidade. Tanto a antigüidade no centro como a antigüidade no corpo do que formamos parte. Tamén se teñen en conta no baremo os méritos académicos.
E que méritos? Pois, por exemplo, o doutoramento, posgraos, premios extraordinarios ou outras titulacións universitarias. Tamén, por suposto, as titulacións de ensinanzas de réxime especial e de FP. Tamén recibiremos puntuación se ocupamos cargos directivos ou realizamos outras funcións como coordinacións, xefaturas de seminario, etc. Por suposto, a nosa formación e perfeccionamento tamén ten cabida na baremación do concurso xeral de traslados, tanto as actividades superadas como as impartidas. Para rematar co baremo, debemos lembrar que hai outra serie de méritos que tamén nos darán puntuación, como poden ser as publicacións, os méritos artísticos e literarios, os premios en investigación ou innovación, postos na administración educativa, ser membro de tribunal ou titorización de alumnado das prácticas do título universitario oficial de máster. Pois ben, agora xa estamos preparados e preparadas para acceder ao concurso xeral de traslados e ver como se participa, así que imos aló. Para participar no concurso xeral de traslados debedes entrar no aplicativo web correspondente que se atopa na páxina web www.edu.xunta.gal/cxt. Aquí, nesta páxina de inicio, tedes información relacionada co concurso xeral de traslados e que vos recomendo ler. E unha vez lida esta información, podemos xa identificarnos na aplicación. E iso farémolo pulsando neste botón verde que aparece na parte superior dereita das vosas pantallas. Agora, deberemos escoller un dos métodos de identificación dos que vos falei ao comezo do vídeo. No meu caso, vou usar a chave 365, así que pulsamos en entrar. E ben, xa estamos dentro do aplicativo do concurso xeral de traslados. Aquí, na parte esquerda, é onde temos o menú. Neste menú podedes ver que aparecen varias seccións, mais as que máis nos interesan son as de listaxes concursos, onde co tempo poderemos ver as instancias de participación de todo o profesorado que participa, a de participación, onde comezaremos a nosa instancia de participación, e de datos persoais, que é onde deberemos facer as alegacións daqueles méritos que non teñamos no noso expediente persoal. Pois ben, imos entón pulsar en participación para comezar. Aquí agora debemos seleccionar simplemente o concurso aberto no que imos participar. Neste caso, vou escoller o concurso de secundaria, aínda que, como vedes, tamén poderemos consultar concursos de anos anteriores. Ben, nesta nova pestana que se nos abriu, o que debemos seleccionar é o noso corpo de participación. Aquí, debaixo, aparecen tres opcións á hora de crear a nosa instancia: unha baleira, unha copia da última instancia validada. Relacionado con isto, lembrade que se presentades varias instancias, a última instancia que presentedes na sede electrónica vai ser a que vos teñan en conta. E por último, unha copia da instancia presentada no concurso anterior. Como a maioría das persoas ides escoller crear unha instancia baleira, eu non vou ser menos. E ben, aquí temos xa a nosa instancia de participación que deberemos ir cubrindo. Vouvos entón ir explicando en que consiste cada unha das seccións deste menú que temos na parte superior. En primeiro lugar, atoparedes os vosos datos persoais, que xa aparecerán cubertos cos datos dos que dispón a Consellaría, e que son os vosos datos de identificación, de notificación, os laborais, os de destino, a modalidade de participación e a especialidade de oposición no caso de que participedes para obter o voso primeiro destino definitivo. Por último, na parte inferior tedes unha sección de comprobación do voso DNI que debedes non tocar se queredes que vos lo consulten automáticamente. Se vedes algún erro nos anteriores datos, podedes corrixilos entrando na web de datos persoais, que é a que aparece agora mesmo nas vosas pantallas, ou póndovos en contacto co servizo de persoal. Agora imos pasar á segunda sección do menú superior, polo que aquí debaixo imos primeiro pulsar en Gardar e continuar. Esta segunda sección é a de prazas de participación. E aquí é onde debedes seleccionar os tipos de praza polas que participedes. Así, seleccionamos entón, neste caso, a única especialidade que aquí nos aparece. Se vos aparecen varias especialidades, debedes ir seleccionándoas por orde. Agora de novo pulsades en Gardar e continuar para seguir avanzando á seguinte sección do menú superior, que é a de Dereito Preferente. Tanto esta sección como a seguinte, a de Dereito Preferente á localidade, a maioría de vós non ides ter que cubrila, xa que non ides ter estes dereitos preferentes. No caso de que os teñades, poñedevos en contacto cun dos nosos locais para poder asesorarvos a respecto de como cubrir estes apartados. Este apartado de concorrencia tampouco vai ter que cubrir a maioría dos que estades vendo este vídeo. A concorrencia só se cubre cando se participa de xeito voluntario e se participa conxuntamente con outros profesores a unhas determinadas prazas. Agora, de novo, pulsamos en Gardar e continuar
e chegamos a unha sección moi importante, como é a de participación forzosa, que vai ter que cubrir todo o profesorado que participa obrigatoriamente no CXT, é dicir, funcionarios en prácticas, funcionarias en expectativa, etc. Esta participación forzosa fai referencia a que se non obtedes destino en ningún dos centros que pedides na seguinte sección do menú superior, que é a de peticións, darán vos destino forzosamente, se houbese, lóxicamente, vacante, en calquera centro da comunidade autónoma e é por iso que aquí, en subdireccións, deberedes ordear as provincias en función das vosas preferencias. Nesta mesma sección, na parte superior, aparece algo tamén moi importante para os que participades forzosamente e con puntuación, que é a posibilidade de renunciar ao baremo. Se marcades esta opción, estaredes renunciando a toda a vosa puntuación excepto a relacionada coa vosa antigüidade. En tipos de prazas debedes cubrir por orde de preferencia as especialidades. Se só tedes unha, pois seleccionádela e pulsades en aplicar. Se tedes máis, pois ides engadindo as restantes. En vernáculos debedes cubrir os vernáculos por orde segundo as preferencias. E por último, en bilingüismos, se fose o caso e estades habilitados, cubrídelos por orde para unha posible axudicación de oficio. En resumo, se vos axudican forzosamente, faríano tendo en conta a orde das provincias, a orde dos tipos de praza, a orde dos vernáculos e os bilingüismos que indicastes neste apartado e tendo en conta tamén se renunciastes ou non ao baremo. Nesta sección, unha vez coberto todo, é moi importante, unha vez máis, non olvidarse de pulsar en guardar e continuar. E chegamos xa a outra das seccións importantes da instancia do CXT, que é a de peticións. Aquí, o primeiro que vos vou indicar é que aquí na parte superior é onde teredes acceso a todos os códigos para facer as vosas peticións. Imos entón ver como se fan as peticións. Unha vez que temos copiado un código, eu por exemplo vou copiar este mesmo, pegámolo aquí. Agora seleccionamos a especialidade, o ente do vernáculo, que é Galicia, o vernáculo, que pode ser galego ou sen requisito lingüístico. Será galego para as especialidades de educación infantil, primaria, ciencias sociais, xeografía e historia do corpo de mestres, nas de xeografía e historia, bioloxía e xeoloxía e en todas as especialidades do corpo de profesores de ensino secundario referentes á formación profesional específica e en todas as especialidades do corpo de profesores técnicos de formación profesional e en todas as especialidades do corpo de catedráticos de música e artes escénicas. E será sen requisito lingüístico nas restantes especialidades. A continuación, debedes seleccionar se queredes optar a prazas bilingües e en que lingua, e por último se desexades concursar ou non a prazas itinerantes. Neste punto, lembrade que se fai unha petición itinerante ou con bilingüismo, debedes facer a mesma petición pura se desexades que vos axudiquen tamén sen a itinerancia ou sen o bilingüismo. E para rematar a nosa petición, só debemos seleccionar onde queremos engadila e pulsar en aplicar. Listo, como vedes, xa se engadiu a nosa petición. Se queredes eliminar ou mover a petición de posto, poderedes facelo mediante as opcións que aparecen debaixo das peticións. Unha vez que rematedes de facer todas as vosas peticións, pulsades aquí onde di guardar e continuar. E lembrade tamén guardar e revisar de vez en cando para non perder todo o traballo. Agora, nesta pestana de validación, é onde podemos xa validar e enviar a instancia á sede electrónica. Mais antes, vou pulsar en cancelar, para explicarvos varias cousas, xa que se valido e despois vexo que cubrín algo mal, pois non podería modificar nada e estaría obrigado a presentar unha nova instancia. Lembrade, de novo, que a última que presentedes na sede é a que vos van ter en conta. Pois ben, como dicía, pulsamos en cancelar. Se agora imos a participación, vedes que aparecen as instancias que temos feitas. Esta, que ten estado pendente, é a que estamos cubrindo agora mesmo, e como vedes permítenos modificala por se queremos modificar algo. Así que entramos de novo nela para ver a última sección do menú superior que é a do baremo. O baremo é a puntuación que se obtén en cada un dos apartados que recolle a convocatoria. Se pulsades nestas interrogacións, teredes información de cada apartado, e se pulsades en detalle, veredes os méritos que vos puntúan. Ben, agora que estamos falando do baremo, imos imaginar dúas cousas. A primeira, que temos un mérito, por exemplo, un título de C1 de Escola de Idiomas, que queremos engadir ao noso expediente, porque nel non nos consta. E a segunda cousa que nos imos imaginar é que temos un curso xa no noso expediente persoal, pero non nos aparece no baremo do CXT ou aparece, pero está mal baremado.
Imos entón solucionar ese problema que temos co título de C1 e imos engadilo ao noso expediente para que nos lo baremen no concurso xeral de traslados. Pois ben, para comprobar se temos un mérito no noso expediente académico debemos acceder a datos persoais. Aquí, no menú da esquerda, temos un acceso directo, así que pulsamos nel. Agora pulsamos no botón verde para acceder e debemos comprobar en expediente electrónico se consta ou non o noso título de C1. No meu caso xa comprobei que non aparece, así que teño que engadilo para que me puntúe no concurso xeral de traslados. Así que imos engadir entón un mérito. Pulsamos agora nas miñas instancias. Escollemos o tipo de instancia e creamos unha nova instancia. Agora que xa temos a instancia creada, á dereita temos a opción de xestionala, así que imos aló. Vemos que consta de varios apartados. O primeiro, cos nosos datos persoais. O segundo, cos datos de notificación, que debemos deixar tal cal está. En resumo de alegacións é onde debemos incluir todos os méritos que non aparezan no noso expediente electrónico. E debemos facelo nos apartados que corresponda dos que vedes en función do mérito que desexedes achegar. Neste caso, como queremos engadir unha titulación de Escola Oficial de Idiomas, pulsamos onde di titulacións e despois en facer alegacións. Agora en nova alegación. Agora cubrimos os datos que nos piden e unha vez que rematemos, na parte inferior debemos achegar o certificado que debedes ter no vosso ordenador. Así que buscádelo e engadídelo como acabo de facer eu. A continuación, engadides unha descripción e marcades esta opción se o título ten CSV. Por último, pulsades en achegar. Xa non lo engadiu, así que por último, pulsamos en crear. Listo. Como vedes, xa aparece na nosa listaxe de titulacións. Aquí á dereita tedes tamén a opción de que vos recoñezan esta titulación para sesenios. Só tedes que pulsar aquí en solicitar. Ben, agora pulsamos en volver para retroceder a onde comezamos a alegar o noso C1. Na opción de documentación que se presenta, marcamos un tic onde proceda segundo o mérito alegado. No meu caso, debo buscar titulacións e pulsar aquí. Gardamos a documentación indicada. Seguimos avanzando a comprobación de datos, onde non debemos tocar nada para que nos consulten todo automáticamente. Agora, gardamos de novo a comprobación de datos. Agora, en finalizar a instancia, pulsamos en pechala, aceptamos este aviso que aparece na parte superior e listo. Só nos queda presentar a nosa instancia na sede. Pulsamos en presentación en sede, enviamos a instancia que acabamos de pechar para a sede e agora pulsamos en ir á sede electrónica. Aquí debedes identificarvos cun dos métodos dispoñibles, no meu caso, coa chave. Agora, buscamos o apartado que se corresponda co mérito que queremos engadir, no meu caso, o de título ou certificación, e de novo chegamos ao C1. Agora, aquí debaixo pulsades en continuar, e nesta última ventá, de novo na parte inferior, pulsades en asinar e enviar, e chegaravos unha mensaxe ao móvil que debedes introducir aquí e despois pulsar en continuar para dar por finalizada a alegación do mérito. Isto que acabades de ver serve para calquera novo mérito que queirades engadir ao voso expediente. Só debedes ter en conta que debedes cargalo no apartado que corresponda dos que acabades de ver. E agora imos solucionar a segunda cuestión, que era que temos formación que aparece no noso expediente, pero que ou non aparece no baremo ou non la bareman mal. Neste caso, o que debemos facer é ir de novo a participación e na instancia que temos aberta seleccionar alegar baremo. Aquí poderedes facer alegacións ao baremo. Como vedes, aparece para cada un dos apartados do baremo un campo de texto onde debedes expor a vosa desconformidade coa puntuación dese apartado. Por exemplo, no meu caso vou alegar que teño un curso no meu expediente electrónico que debería ser baremado, pero está sen baremar. Unha vez rematadas as nosas alegacións, baixamos ata o fondo da páxina e aquí na parte inferior pulsamos onde di guardar. Agora volvemos á participación, pulsamos en modificar a instancia e deberemos facer o paso que temos pendente que é validar a instancia. Antes, podemos comprobala, vemos que non hai erros, así que validamos. Agora debemos pulsar na parte inferior para enviar a instancia do CXT á sede electrónica e como vedes, ábrese unha nova páxina con información sobre o proceso de envío da instancia á sede, onde nos indican ademais algo moi importante que é que se fixemos alegacións ao baremo, debemos achegalas na sede electrónica e se lembrades, eu sí que fixera unha alegación ao baremo, así que vou vos ensinar como se recupera a folla de alegacións ao baremo e como se sube á sede electrónica. Debedes pulsar unha vez máis en participación. Agora, ir de novo á instancia e buscar o documento chamado alegación. Pulsades nel e vedes que nos aparece unha mensaxe de que se enviou ao buzón este documento.
Pulsamos entón aquí, onde di buzón de informes, e como vedes aquí poderemos descargar o documento no ordenador para despois achegalo na sede electrónica. Descargámolo pulsando aquí e xa estaría polo tanto no noso ordenador, así que xa estamos listos e listas para seguir coa presentación da instancia do concurso xeral de traslados na sede electrónica. Así que volvemos á web do concurso xeral de traslados. Imos de novo á instancia e pulsamos en ver instancia. Agora en validación final e agora na parte inferior para ir á sede. Aquí é onde debemos achegar a folla de alegacións ao baremo como se nos indicaba nas instruccións anteriores. Así que pulsamos aquí para engadir o documento, poñémoslle un nome, gardamos e agora temos que pulsar en examinar e subilo desde o noso ordenador. Vedes que nos sae un aviso laranxa de que nos modificaron o nome do documento, pero sen problema podemos baixar e pulsar en continuar e, por último, en asinar e enviar. Chegaravos, de novo, unha mensaxe ao voso teléfono que teredes que introducir aquí e unha vez que pulsedes en continuar, estará presentado o voso concurso xeral de traslados. E ata aquí o tutorial da Ciga Ensino sobre o novo concurso xeral de traslados. Se tedes calquera dúbida, podedes porvos en contacto con nós en calquera dos nosos locais. Saúdos!